Os constantes roubos que dende hai meses se rexistran na capital do Barbanza seguen a xerar unha gran preocupación entre a veciñanza. Especialmente afectados son os comerciantes e os taleiros, vítimas desas accións delitivas que demandan un incremento dos efectivos policiais. As asociacións é uns anos que levamos reivindicando máis medios, máis falta de agentes, tanto a nivel de policía local como de nacional, para que, bueno, que as calles peatonales, polo menos o sector comercial, o hostelero, a restauración, que se vexa a presencia policial. Non pedimos que estén as 24 horas, pero que sí, que realmente, pois, olle, que patrullen a pé, que se deixen ver polas calles, non? Dende a Asociación de Empresarios lembran os compromisos adquiridos na Xunta Local de Seguridade celebrada o pasado 31 de xaneiro para incrementar a presenza das xentes nas rúas, medida que a día de hoxe non se implementou. A finales de enero tuvemos unha reunión tanto ca súa delegada, co jefe da Policía Nacional, jefe da Policía Local e o alcalde, de que, bueno, no que si trasladamos que tanto a Policía Nacional como a local están son efectivas cos seus traballos, cas súas detencións, tanto en roubos e todo isto, pero, bueno, sacamos en conclusión de que iban a facer o posible para que realmente polas calles peatonales, pois sí, se vira tanto fora, tanto sea a Policía Local como a Policía Nacional. O que vamos é que vamos a para 2 meses, estamos vendo que tantas reunións e, ao final, en conclusións que levamos a cabo demandando desde a asociación, pois non se levan a cabo.